perfección. Agora, a veces a xente mete un machetazo a todo, e que é outra cousa moi madura e infantil, de, pois agora aquí xa me cansei de xogar co tren, e doulle unha patada ao tren, porque quero xoguetes novos, e ven o apalpador e voullos pedir. E o día que te cansas dos xoguetes novos, pois miras para o tren está roto, e ainda hai quen quer ir ali e volvelo montar. Mira, o tren xa non anda. O tren xa non anda porque lle deches unha patada. Porque, oi, se xa non querías xogar co tren, pois déchelo recoller, gardalo ben, con que non se rompese, pois igual que as persoas. Ti non tiñas por que romper unha persoa. Tiñas que romper unha relación. E se ademais a persoa che importaba, que querías que, e aquí sí que podías ser egoísta, cun egoísmo san, dicir, eu quero deixar unha pegada importante nesta persoa, que esta persoa foi importante para min, e agora as cousas mudaron, pero esta persoa non a quero lastimar, porque eu valoro-a. Cona, que a veces diste, a ver, non querías casar con el ou con ela, pero que ao mellor a persoa valorábala. E que agora vemos cousas onde de repente a persoa non val nada. A ver, que, meus amigos, daquela, podemos considerar a esta xente boa xente? Non. Podemos considerar a esta xente libre? Non. E despois depende con quen dean. Porque eu cando dou con xente así, e con, dame igual, en amizades ou no tipo de vínculo que sexa, a min se me faz merda, e despois son o tren, e despois volves porque a nadie lle gusta, cona. Egoístamente a nadie lle gusta que dixas, pois foi unha merda comigo. E queren ali arreglar a cousa, eu dígolle, mira, eu collo as cousas, ti fixetes isto e isto, a min fíxome mal. Toma, metucho nunha caixa, esta merda é túa.